Amor e abrazo. Unha vez tiven un soño que se fixo real, venceu a miña desconfianza e afastoume da soidade. En Lugo atopei un coloso. A miña pertenza á Asociación Cultural Arte e Ecoloxía, formada por residentes e nativos de varios concellos das Mariñas coruñesas, deume a oportunidade de visitar Lugo, cidade que tiña gañas de coñecer, o que se di vela ben. Eu xa estivera na cidade e na muralla romana, como non, pero sen tempo para desfrutar. Sempre de camino a outro lugar, o Castro de Viladonga, os Ancares, o Caurel, a Cervantes. Nunca cadraba ben dedicarlle tempo a Lugo cidade. Daquela, cando na asociación se pensou en explorar a posibilidade de organizar pequenas exposicións para levar a pintura galega ao mundo vilego, repartíronse as visitas ás institucións oficiais e a min a sorte levoume a Lugo. Mes e medio despois, un mércores, xa casemente na primavera, entro cedo na sede da Deputación Provincial, un fermoso edificio que preside a Praza de San Marcos, segundo di un pequeno plano guía que levo comigo. Leo nel que o edificio foi sucesivamente hospital, instituto de ensino secundario, escola de maxisterio e biblioteca provincial. Agora é o Pazo de San Marcos e a sede da Deputación, onde conseguín con bastante esforzo e insistencia unha entrevista na área de patrimonio. Na garita de seguridade da entrada teño que mostrar o DNI e unha vez explicado o motivo da miña visita, danme a autorización de permanencia no edificio. Na recepción comproban os detalles da cita e dinme que debo agardar un pouco, mentres avisan o funcionario, señor Souto, que sempre está no seu despacho entre as 10 e as 13 horas. E despois diríxenme a unha zona de espera desde a que se ven a entrada e a recepción. Aos 10 minutos un dos recepcionistas ven onda min a dicirme que o sente, mais hoxe o señor Souto non está no despacho e non deixou localización. Mentres penso, tiña que ser xusto o día da miña cita. Dígolle cortesmente ao funcionario, agardarei, non se preocupe. Cando hai que agardar, o mellor é ser paciente e conseguir un asento cómodo, mais o único que encontro é un sofá enorme, un auténtico sofá de psicoanálise, coa banqueta tan grande que cando as sofrases tocan o seu bordo, o traseiro chega a metade do asento, o que me obriga a permanecer semideitada ou cos pés colgando como unha nena pequena. Estou incómoda, así que me poño de pé e apoiada nun lado do sofá xigante, consulto de novo o meu plano guía para entreterme. Unha media hora despois, coa guía xa dominada, móvome un pouco o bocexo, ollo ao meu redor e acontece algo extraordinario. Cando lle toca a porta de entrada, non podo crer o que estou vendo. Sinto que o chan se move baixo os meus pés, anúbranseme os ollos, miro, fito, enxergo, sen decatarme nin recatarme, co colo revirado cara á porta. Está entrando o mozo co que soñei hai unhas noites. Un mozo igualiño ao de meu soño. Soñei que nun ambiente encantador de dancing bar, bailes, vasos, luces, risos e conversas de boca a orella, un mozo ao despedirse dábame un abrazo tan cálido que espertei desexando ese abrazo. O paso dos días non minguaba a forza do meu anelo. Quería facer real o soñado e agora, meu Deus, en Lugo e, para máis rareza, na Deputación. Alí o estaba, o home por min desexado, na porta da Deputación de Lugo. Examineino de arriba a baixo, ni me decataba da indiscreción, do atrevemento. Vestía pantalón de lona en tonalidade beixe, camisa branca e mocasíns escuros, barba non moi longa e non moi coidada, unha melena curta de cabelo claro e ondulado, pero máis que o aspecto físico, o que me asombrou foi a intensa calidez que nel percibín. Non podía afastar a vista do mozo e seguín examinando con grande descaro. De súpeto vexo, co corazón saltándome no peito, como el se pon a camiñar decidido cara a min, e saúda, case berrando. «Hola!» Quedei muda un tempo. Despois, dixen baixiño, «Hola!» «Paréceme que nos coñecemos», di afouto, «pero agora non lembro de que». Non nos coñecemos, seguro que non», dígolle. «Desculpa, mais o caso é que me pareceu que ollabas moito para min e por iso che quería preguntar se nos coñecemos de algo». «Pois non nos coñecemos, desde logo que non». «E logo? Por que tanta ollada? Non o vas negar, ou?»
A miña atención sobre el fora tan evidente que sería ridículo negala e díxenlle a verdade. Está ben, perdoa, sinto moito a molestia, non era esa a miña intención. Desculpa, por favor. Daquela admites que... Admito, sí. Desculpa, outra vez. Estás desculpada e non me molestou nada, ao contrario. Moi ben, obrigada. Despois dun breve silencio, el volve insistir. E agora, por favor, podesme dicir por que ollabas para min? Non cho vou dicir. Xa me desculpei e abonda con iso. El fala de novo, con paciencia. En fin, eu voume presentar, chámome Lois e veño entregar o orzamento para unha obra de renovación dun edificio perteneciente á Deputación. Quero falar contigo un pouco, se me o permites. Aledoume que insistise, tomeino como sinal de interese porque a min gustábame. Sí, desde logo, como non. Porén deberías falar cos conserxes para que te anoten como visita. Polo de agora non me urxe, prefiro falar contigo. A ti xa te atenderon e estás facendo tempo ou algo así, non? Non, teño unha reunión. Agardo a que me reciba unha persoa, en concreto da sección do patrimonio, mais os conserxes non o localizan. A cita era ás 10 e xa son casemente ás 11. Como a min me cumpría agardar e a el debíalle sobrar o tempo, iniciamos unha conversa amigável, lenta, con moitas pausas para pensar, tanteándonos os dous de pé. Como dixen antes, chámome Lois, insiste con paciencia. Perdoa, eu chámome Dores. Un segundo para coller adento e prosigo. Por favor, desculpa pola ollada insistente e desculpa tamén que negase a evidencia. En xustiza debo admitir a verdade, e sí, sorprendeume moito verte, pero nin te coñezo de antes, nin che vou dicir a causa dos ollares por moito que insistas, porque é unha cuestión persoal, íntima. Despois dun pequeno silencio, fala Lois. As túas palabras aceleran a intensa curiosidade que sinto máis. De acordo, polo momento facemos unha tregua e máis adiante xa se verá. Se pode saber, estás aquí por cuestións de traballo? Pertenzo a unha asociación cultural e temos en mente aproximar a pintura galega ás vilas máis pequenas. Xa hai certo tempo que o rural se move. Agora hai bastantes iniciativas culturais para as vilas. A min tocoume vir a Lugo para solicitar a cesión de obras de Maruxa Mallo e de Xesús Corredoira. Vai ser difícil que vos los cedan por motivos de seguridade. Sí, na asociación saben perfectamente que as vilas do interior, como é o caso, non teñen capacidade económica para contratar persoal de vixilancia. Nós damos o primeiro paso. Eles terán algún detalle e o camiño vaise deschoendo. Parabéns, facedes un gran traballo. Felicitacións sinceras. Sorpréndome do ousada que estou sendo cando me ollo preguntarlle. E logo, ti que fas por aquí? Son un aparellador e veño entrevistarme seguramente ca mesma persoa que a ti, boa casualidade, para fixar o orzamento da rehabilitación do campanario da igrexa de San Pedro. Agora que podo dedícome á restauración, para min máis gratificante que a obra nova. Anda, que importante! Moito, sí, pero non son ningún neno rico. Empecei moi novo traballando de albanel con meu pai, sen deixar os estudos, e cando el decidiu que fose á escola de aparelladores non houbo maneira de tirarllo da cabeza. Convenceume. Asustoume predicindo para min unha vida chea de penalidades e servilismos. Miña nai púxose con el a morte. Aceptei, que remedio. É fermoso o que dis, a entrega e a forza dos teus pais. Sí, a mí tamén mo parece. En fin, licenciaime e cos aforros familiares xa me establecín como autónomo. E foiche ben desde o principio? Non hai queixa. Foime ben. Puiden alugar unha nave na Grela, bastante ben. Grela? Ou sexa que és da Coruña? Son, sí. Por que o preguntas? Porque eu tamén son dalí. Home, pois alégrome moito da coincidencia. Sigo preguntándolle moi interesada. Así que o negocio resultou ben. Resultou, sí. E cales son as túas afeccións? A escultura, modestamente. Que interesante. Que fas en concreto? En concreto, pois construo en ferro e en gran formato unha especie de colosos encadeados, así os chamo eu, porque sempre os presento amarrados.
Non che sabería explicar o motivo. A primeira peza que fixen coloqueille nas mans unhas esposas e despois, dun xeito ou doutro, fun facendo cadeas para todas as demais. É ben curioso, na verdade, pero non busques resposta. Non importan as causas, importan os resultados. E un día saberás espontaneamente a que se debe. O mellor o que significa é que, de algún xeito, gustarías de encadearte. Non sei a que ou a quen. Será ese o teu destino, quen pode sabelo? Quedamos os dous pensativos. Un pouco despois, lembrei a exposición da que me falara a miña amiga Marta, a pintora, e díxenlle máis interesada en volvela a ver que na súa obra artística. Se queres expoñer, na Coruña vais a inaugurar agora unha mostra de escultura no que foi o mercado de Santo Agostiño, aberta a todo tipo de formatos. Oh, pois sí que me gustaría, sí, polo menos que algún experto vexa o meu traballo. Agradezoche moitísimo a información, que ben! Aínda non teño ningunha relación co mundo da arte na Coruña e gustaría de dar a coñecer a miña obra. Non mo agradezas, dígocho para compensarte pola miña reserva. Ah, non, eu non renunciei, non te enganes. Sigo querendo saber por que ollabas para min. Son sumamente constante, pesado máis ben, e acabarei por facerte confesar. Un dos conserxes interrompe a nosa conversa facendo acenos cara nós co teléfono na man. Era para min. O señor Souto desculpas alegando un imprevisto e cítame para as 16:30. Eran as 11:40 e eu debecía por sair á rúa, o ar fresco a respirar, pero afastarme de Lois non podía. Gustábame moito, tanto que usei convidalo ao paseo. El a min convidoume a xantar e prometeu acompañarme despois. Eu estaba leda. O vento sopraba alentando o meu desexo. Coñeces ben a cidade? Porque eu só vin de paso e poucas veces. Pregunteille cun sorriso na miña alma. Coñezo a ben, sí. Os últimos 2 anos saíronme aquí vos proxectos de restauración e fixen amizades. Gústame moito Lugo. A min tamén me gusta e teño ganas de coñecela. Saímos da Deputación e collemos a man dereita pola rúa de Ferrol, que desemboca na Porta Falsa, a máis antiga das portas da muralla. Lois fai de guía turístico para min e vaime comentando cada recanto. A carón da porta hai escaleiras e subimos a muralla por ali. O ceo está fermoso, coas súas nubes brancas, espumosas, brillantes á luz do sol. É mércores, acaba de entrar unha deliciosa primavera, a cidade está moi animada e eu síntome segura e forte por primeira vez. Hai moita xente na praza de San Marcos, moitos nenos xogando bañados por aquela luminosidade. No paseo pola muralla, Lois segue no seu papel de Cicerone e chama a miña atención sobre a fermosa vista do edificio do Círculo das Artes e das torres da catedral. Eu aprecio extramuros o céspede bordado de flores que embeleza o contorno do monumento, o intenso tráfico da ronda da muralla que pasa zoando. Sentíame tan leda que mesmo tiven a audacia de preguntarlle: "Podesme dicir cantos anos tes? Eu teño 35, e ti?" "Eu 34. "Tes parella?" Sorprendeume outra vez o meu atrevemento. "Non. E ti?" Tampouco, pero tivéchela, non si? Tiven. Coñecín unha moza un día que fun ver meu irmán ao hospital, que rompera unha perna xogando un partido. Ela traballaba ali na administración e coñecía ao meu irmán de andar por aí. "Hola, Alfredo, tes alguén ingresado?" "Non son Alfredo, e el sí que está ingresado." "Por que me vacilas, Alfredo? Hai tempo que non nos vemos, pero aínda non aparvei." Cando demos aclarado o equívoco, Lois falaba e eu embebía cada unha das súas palabras. Resultou que me confundía con meu irmán. A xente di que nos semellamos moito. Así foi que empezamos a vernos con frecuencia. Fixémonos noivos, vivimos xuntos 1 ano e medio, máis ou menos, e despois acabou a relación. Evaporouse o amor. Tiñamos poucas cousas en común. Xa pasou tempo e nunca tiven saudades dela. Despois tiven algunha relación breve e agora nada. Tócache. Dis que mozo agora non tes, pero tiveches, non si? Lois, supoño eu que intuindo que a conversa ia durar, preguntoume se nos podíamos sentar nun dos cubos da muralla para centrarnos no que eu ia contar, e que a él lle interesaba escoitar sen perder fío. Empezou, pero vai soar insignificante.
Tiven moitos pretendentes, como se lles chamaba antes, pero nunca percibín neles o interese que eu demandaba. Sempre desconfiei. Dun que se me declarou e que tiña noiva formal, pensei indignada que buscaba unha aventura. Doutro que me convidaba ao cine e me fixo 2 retratos, pensei que lle tiña que gustar máis eu que outra amiga en común que era moi atractiva. Por fin, dun compañeiro de facultade que me buscaba con frecuencia, pensei que simplemente tiña interese nos meus apuntamentos, porque ia pouco a clase e precisaba secretaria. Intervén Lois, ollando para min con incredulidade, e fala: vexamos, ti estabas segura de que o primeiro do que falaches quería aproveitarse de ti? Non pode o pobre tipo cambiar de gusto? As relacións de amor han de ser eternas? Non. Dixeches tamén que era imposível que o pintor gustase de ti, porque no grupo de amigos había unha moza moito máis guapa. E xa está. Tiña que lle gustar a outra por decreto. Recoñece a parvada, por favor. A ti só che gustan os máis guapos? Non. Prosegue, agora cun ton irónico que me amola bastante. Que o universitario era amável contigo porque precisaba apuntamentos. Os teus apuntamentos eran os mellores? Non, digo por terceira vez, e el segue falando. Perdoa que sexa así de sincero, pero ese comportamento teu tan extraño, tan estúpido, de pensar que os mozos se achegan a ti por interese ou por ofenderte. Sei que non é moi prudente falarlle con tanto despexo a alguén que acabas de coñecer. Digo cho porque me importas. Agradezo cho, de verdade. Dime agora o teu parecer sobre a miña atitude. Sincero? Completamente. Ti, nas relacións amorosas, caracterízaste por adorar a teoría e rexeitar a práctica. Explícate, non sei a que te refires. Penso que tes aí no cerebro unha versión dos feitos e crees nela cegamente. É a única posíbel. Así pensas e, polo tanto, así ten que ser. Estás en posesión da verdade, o que ti crees que é a verdade absoluta, e non reparas en que non é máis que a túa versión dos feitos. Vas pola vida de solitaria e non te deixas querer. Aínda que eu lle pedira sinceridade, as súas palabras irritáronme fortemente e non puiden conterme. Pois claro que é o que penso, e que é a verdade. Non teño o propósito de mentir para quedar ben. Faise un silencio prolongado. Voume enfadando cada vez máis. Érgome do cubo da muralla. Desde logo ti debes ser moi intelixente. Acabámonos de coñecer e xa ousas explicarme como eu son. Asómbrasme. Hai que ver o ben que te explicas. Ti non calas unha nin que che metan a cabeza na auga, non si? O que? Como que o que? Eso deus da verdade ti? Por que o dis? Que sí, que lle vas para min. Que sí, que prefires soñar a vivir. Ti dedicaste a dar leccións a xente, non? É que vas a ver ti do meu cerebro e das miñas versións. Panollas, tío listo. Eu... Cala un pouco. Non hai nada que nos coñecemos e lanzaste en picada a opinar sobre o meu comportamento amoroso. Que ousadía. Es un pouco vaidoso ti, non che parece? É o primeiro día que nos vemos. Paternalista? Fala un magoado Lois. O que dis é certo, non debín opinar, non teño dereito a xulgarte. Lois reaccionou moi afectado polas miñas palabras. Era evidente na súa actitude de vencido. Ante tal prostración, cambiei súbitamente de ton e falei con normalidade. A pesar do anoxo quería o seu abrazo, por iso engolín a rabia, olleino e percibino tan desamparado que me desarmou. Paseime, fun bastante bruta, sinto. Se me podes perdoar... Lois reaccionou como se non pasase nada. Son as 13:30, podemos ir xantar? Poñémonos en marcha para ir xantar a un restaurante da zona. Lois pensa primeiro en desplazarse no sentido das agullas do reloxo, pola darbe da muralla. Despois muda de idea e prefire ir no sentido oposto. Consulta-o comigo e, naturalmente, deixeille elixir a él. Por último, opta por dar a volta e ao chegar á rúa de San Fernando, eu sorpréndome de ver unhas pequenas hortas e falo, xa máis relaxada. Así son as nosas cidades e vilas.
cidades aldea e vilas aldea, nas que calquera descampado serve para poñer unhas patacas. O labrego que os galegos levamos en nós. Certo, eu vinas na Coruña, na Ronda do Outeiro, sobre todo nas proximidades da zona escolar. Pero estas hortas son máis antigas que as dos aldeáns que marcharon para as cidades nos anos 60. Aquí, casa e hortas naceron xuntas, o amparo da muralla na Idade Media. Despois pasamos á beira do fogar de Santa María, antiga escola para nenos pobres. Baixamos pola única rampla que dá acceso á muralla, onde se desfruta dunha vista maxestosa da catedral, e comenzamos a ouvir o inconfundível son de gaita e os instrumentos que sempre a acompañan. Esa música tan íntimamente nosa que nos dá gana de correr para chegar canto antes ao pé dela. Iso fixemos, apurarmos o paso instintivamente sen falalo entre nós. Na praza de Pío XII, xusto en fronte da catedral, vemos mozos e mozas bailando. Tamén entre eles nenos e nenas, co seu baile inseguro, vellos e vellas de bailar suave e mainiño. Soaba unha viva muiñeira. Eu emocioneime, como sempre que escoito música tradicional. Lois tamén. Decátome de que se lle agrandaron extrañamente os ollos, onde agora brillan dúas luciñas que, de ser os meus, poderían ser vaguas. Remata a peza e imos buscar restaurante. Escollemos o Recatelo, un local moi amplo, decorado con chabellas, fungueiros, xugos, rodas de carro, fotos de vellas e vellos coas mans cheas de nós apoiadas nun pau. Un local con esa clase e categoría que dan o paso dos anos e o bo xantar. Aromas de outros tempos. Ao entrar de seguida nos dan mesa. Refrescámonos no baño e, xa descansados da camiñada, unha espilida moza trouxonos onde sentáramos auga e viño branco fríos. Comeza a enumerar os pratos. Aquí a especialidade é o polvo con cachelos, acompañado de aceite, sal e pemento picante ao gusto. Moi ben, eu quero. Eu tamén. Se quedan con fame, temos carne ao caldeiro para segundar. Hai sobremesa? Hai. Temos filloas recheas de crema. Ai, sí, filloas tamén, non? E xa completamos. Home, filloas, como non? Ese ataque de galeguismo culinario e ou folclórico que a todos os galegos lles dá unha vez na vida, polo menos, deunos a nós con dobre ración. Os dous ataques xuntos. Rebordábamos emoción, amor á terra. Nese estado de ánimo toda a miña reserva fuxiu, fundiuse como neve ao sol, e dixen: paseime co anoxo. Pois eu penso que tiñas moita razón, non teño dereito a ser tan tallante, como ti dis, só hai unhas horas que nos coñecemos. Mais eu entendo e acepto a análise que fixeches de min, empezo a creer que, efectivamente, fuxo da realidade. De acordo, eu acepto tamén todo iso que me chamaches. E agora tes que me dicir xa o do soño. Estás rozando o sadismo. Vasme dicir dunha vez por que ollabas para min? Gusteiche? Gustaches, por iso precisamente miraba para ti. Estou sorprendido. Que raro. Eu non son o tipo de home do que gustan as mulleres. E logo ti como sabes que homes nos gustan? Es adiviño ou que? Home, adiviño non, pero cego tampouco. Ves eses mozos que veñen por aí? A vos gustan vos deses, atléticos. Que pánfilos sodes algúns. Ese é o voso maior atractivo. Está ben, abateches as miñas barreiras. Esa ingenuidade túa faime sentir confiada. Vouche dicir iso que tanto queres saber. Ollaba para ti porque és o home do meu soño. Soño, en singular? Sí, es o home do soño que tive unha noite, non hai moito tempo, e do cal me quedou unha lembranza moi precisa. Conta, estou debecendo por saber. Soñei que estaba coas miñas amigas nun ambiente de bares e música. Había mozos ao noso redor, a reunión transcorría nunha extraordinaria atmosfera alegre, festeira e moi afectiva. Un mozo deume un abrazo excepcional, tenro, como se me envolvese unha nube. Espertei desexando un abrazo que me trouxese de volta ao afecto que sentín no soño. Hoxe, cando te vin entrar na Deputación, quedei aloulada. Foi verte e lembrar o soño, porque o que me dese ese abrazo ben podería ser ti, por iso ollaba para ti. Non podía afastar a vista porque eras un desexo realizado, e os desexos non se cumpren case nunca. Lois cala e a min
Sorpréndeme o seu silencio, a súa actitude reflexiva, a seriedade. Saímos do restaurante e cruzamos a muralla. Inquieteime un pouco e decidime a preguntarlle: "Pásache algo? Vas tan calado? Intrígame o teu silencio, Lois." Desculpa, é que non sei se entendín ben. Agarda un momento." Ficamos parados no medio da Praza Maior. Se entendín o dereito, eu son o home que ti elixirías para que te abrazase. Iso foi o que dixen. Por que eu? Porque és así, grandón, supoño que como un dos teus colosos. Estásme chamando bruto? Ni moito menos, forte, estouche chamando forte. Un novo silencio e de súpeto, Lois dime: "Pode ser aquí?" "O que?" "O abrazo." "Home, no medio da xente dame apuro." Moita xente non hai, como se pode ver, porque son case as 4 da tarde e todo o que pode estar na súa casa. Non hai unha alma como ti podes ver, pero vale, se queres seguimos o camiño. É que unha cousa é soñar e outra vivir. Os dous nos decatamos ao mesmo tempo da importancia do que eu dixera e adiantouse el exclamando: "Como? Unha cousa é soñar e outra vivir? Acabas de dicilo ti mesmiña. Iso era o que eu dicía cando te cabreaches comigo. Ti soñas, nunca experimentas." Sí, é verdade, recoñezo que pode que teña razón. Dediqueime a soñar e non a vivir. E vas botar así a vida inteira? Non querería, teño que reflexionar. Nada de reflexionar, tes que avanzar. Veña, abracémonos sen o pensar moito. Aquí, no medio da praza, nun espazo tan amplio, dame reparo. Está ben, agarda, que cambiamos de ruta. Seguimos camiñando e Lois segue facendo guía para desviar a atención do abrazo inminente. Este é o portón do recanto. Hoxe chámase Pazo do Saavedra de Miraz. Desde aquí podemos ir á Rúa Catedral, que é solitaria, un recantiño pequeno e ben fermoso. Alí teremos intimidade. Efectivamente chegamos a unha bonita ruíña solitaria. Lois fica parado, eu camiño uns pasos máis, de xeito que queda unha pequena distancia entre nós. El abre os brazos todo o que lle dan e di moi ledo: "Anímese, señora, hoxe estou de oferta, quen sabe mañá. Dame a man, aproxímate." Vou indo devagar. Ao achegarme, abrázame, encadéame como os seus colosos. Eu quedo sen reservas e deixo-me encadear. Sinto amor, paz, consolo, descanso, prazer. Dígolle baixiño: "Estou moi ben así, neste abrazo que supera o do soño, neste silencio. Non me enganei, non. Ti eras el." Lois di que tamén se sente ben, moi ben, e que este será o primeiro de miles de abrazos máis. Eu respondo que oxalá. "Bendito soño teu", di Lois. Desfaise o abrazo, ollámonos engallolados. "Imos atender un pouco o traballo." "Imos, sí." Empezamos a andar. Collo a súa man e camiñamos ledos. Vou como voando, síntome diferente, máis lixeira. O tacto da súa man na miña dame seguridade e unha descoñecida ledicia. "Como te sentes?" Pregúntolles para saber se a súa emoción é tan profunda como a miña. El contesta con voz apagada, como extrañado da súa propia emoción: "A verdade é que non sei. Estou desconcertado. Ti atopaches o home dos teus soños e eu atopei a muller coa que quero estar toda a miña vida. Foi todo tan precipitado. Ti crees que unha relación como esta que surdiu nun minuto pode durar?" "Estou certo", respondeu con rotundidade. "E logo?" "Sinto unha clara e intensa necesidade de atarme a ti. Agora xa sei por que encadeo os meus colosos."